Bueno, cando estedes, arrancamos. Sí. Estamos todos, sí? Bueno, oye, pois moi bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias o primeiro por, unha vez máis, cubrir esta roda de prensa que no que, bueno, pois con periodicidade queremos ir dando conta do que vamos facendo na Diputación, concretamente os luns, que é día de Xunta de Goberno, día de acordos importantes, hoxe vamos a facer referencia a uns cuantos, e, por outra parte, como sempre, tamén, eu creo que nese compromiso que temos con vos de ter esa comunicación pois periódica, tamén que logo pois sobre isto ou sobre calquera outra cousa que estimedes, pois podíamos facer pois as preguntas que se consideren oportunas, vale, de acordo. Entón, o primeiro, pois moitas gracias por cumprir, o segundo, dar unha cifra que queremos recolle a importancia, efectivamente, da Xunta de Goberno do hoxe. Hoxe mobilizamos 1.404.000 euros, é dicir, unha cantidad moi importante. Ademais, como por decirlo de unha maneira, unha chuvia fina ou un afectar a prácticamente todas as liñas de actuación que ten establecidas esta Diputación, a casi todas. Eu por que quero poñer en valor esta cifra e por que quero poñer en valor esta acción? Bueno, pois se vos fixades, cando unha administración está organizada correctamente, ten orzamentos, e cando unha administración ten as modificacións correspondentes, pois, lóxicamente, a consecuencia é que pódense tomar acordos, efectivamente, para executar eses compromisos. E os moitos dos compromisos que tomamos aquí son, en algún caso, proveñen dos orzamentos en vigor, en outros casos, evidentemente, pois son fundamentalmente produto da última modificación, que vos recordades, unha modificación histórica de 41 millóns de euros que afecta a tanto as competencias o desenvolvemento das competencias propias da Administración provincial como a cooperación cos concellos ou a cooperación con outras entidades de todo tipo. Entidades, estou falando, como logo direi, pois entidades sociais, entidades deportivas, por suposto, concellos, etc. Concretamente, son 40 asuntos os que hoxe aprobamos, eses máis de 1.400.000 euros que aprobamos, e no orden dos concellos e mancomunidades, pois foron prácticamente 500.000 euros, 483.000 euros para a cooperación en obras e servicios municipales. Bueno, tendes algunha cuestión importante, como os 95.000 euros que recibe Amoeiro para a humanización da Praza da Concordia. Varios concellos e mancomunidades reciben a cantidade de 40.000 euros para axuda aos GES. Eu aquí quería facer un pequeniño paréntesis moi importante, que creo que xa dixemos no momento no que se aprobou, pero creo que convén explicitar a aposta que históricamente ven facendo esta Diputación e que continúa a facer con medidas que non se aproban noutras que teñen máis importancia, que teñen máis orzamento. Concretamente, estes 40.000 euros que recibimos, digo porque eu tamén son alcalde dun concello que ten GES, e recibimos todos os concellos, os 11 concellos ou mancomunidades que teñen GES. Son 40.000 euros que se unen á financiación extraordinaria que xa dende a Diputación lle damos para a prestación dos servicios de emerxencias. E por que se fai? Bueno, porque se fai porque o convenio non recolle os incrementos, o convenio autonómico non recolle os incrementos que hai, incrementos en materia fundamentalmente de persoal e de gasto de funcionamento, e necesitamos un suplemento porque os pequenos concellos, sobre todo, que aquí en Ourense son a enorme maioría, 40.000 euros para gastos de funcionamento para atender estas subidas salariais que se producen por mor da aplicación da normativa vixente ou o aumento dos costes de funcionamento, evidentemente son moi importantes. Somos a única Diputación que o fai, a única Diputación de todo Galicia que dá este apoio tan expreso aos GES, igual que apostamos firmemente por a protección civil, tamén lle damos unha liña de axudas que prácticamente solamente Coruña ten algo, pero as outras non teñen ninguna, ou estaremos con eles este fin de semana unha vez máis, efectivamente, no encontro que van a celebrar o sábado en Verín, e onde a Diputación terá unha participación, como sempre, destacada porque entendemos que a seguridade nas emerxencias é unha
un obxectivo estratégico desta provincia, unha provincia dispersa, unha provincia envellecida, e onde temos que dar esa seguridade dunha maneira moi clara. Bueno, ademais deso, pois tamén o Concello, por exemplo, de Xunqueira de Espadañedo vai a obter 90.000 euros para a compra dun local para equipamento cultural, que será o primeiro local de equipamento cultural do Concello. Por tanto, son importantes estes investimentos efectivamente para as mancomunidades, con Sofrieiras, Terra de Celanova, Carballiño, para gastos de funcionamento. Terra de Celanova, decimos, tamén recibe os 40.000 euros istes que se lle dan tamén porque ten un GES. Tamén aí, recordade que tamén subvencionamos con 150.000 euros a compra dun camión escaleira, que é un hito para a comarca, porque a toda hora na comarca non existía un camión escaleira que pudera atender, sobre todo na vila de Celanova, incendios que se puderan producir en edificios, e efectivamente vai a poderse atender tamén, e con isto, bueno, pues completamos toda a cobertura en materia de emerxencias, non? Ou continuamos a completala, que sempre faltan cousas, lóxicamente. Tamén, pois, con Sofrieira recibirá 8.000 euros para cofinanciar a adquisición dunha retroexcavadora mixta, e os demais datos, efectivamente, os tendes xa pormenorizados para non cansar en toda a nota de prensa que logo se vos comenta. Entidades. Bueno, aquí o apoio é moi importante, son casi 1.000.000 de euros, 921.000 euros. Bueno, destacan dun xeito importante as actividades de carácter cultural, en este caso, ademais, o apoio que se lle continúa a dar, igual que aos outros anos, o OUF. Ademais, este ano emblemático, este ano no que se celebra o 30 aniversario, no que hai un cambio na directiva, na comisión organizadora, bueno, pois fundamentalmente por motivos persoais da anterior, xubilacións, circunstancias personais, e coincide con un ano de renovación, con un ano dunha aposta firme, que, ademais, non quero adiantarme, pero que en próximos días se presentará xa bastante avanzada o que é a programación e o que é as múltiples actividades que se van a facer en torno a ela, sobre todo neste 30 aniversario que parece que foi onte. Votamos, efectivamente, de menos que non se impliquen outras entidades, temoslo falado xa moitas veces como Concello. Isto surdiu fundamentalmente como un festival do Concello, pero é certo que si non o mantemos dentro da Diputación, ahora mesmo perderíamos un dos eventos culturais máis importantes que ten a provincia, sin duda, e nós non o podemos permitir, e por iso continuamos facendo unha aposta firme, unha aposta que ademais este ano vai a conxugar a renovación, e bueno, creemos que vai a ser unha edición moi importante. Outras entidades que reciben culturais, que reciben financiación para as súas actividades son a Fundación Carlos Casares, 26.000 euros, a Fundación Carlos Velo, 20.000 euros, a Real Academia Galega, 25.000 euros. E no apartado de entidades sociais, como decíamos, entidades son culturais, sociais, deportivas, bueno, pois no eido social tamén destaca fundamentalmente a subvención que se lle concedemos a Cruz Vermella, neste caso, para a adquisición de 2 ambulancias. Efectivamente, continuamos, además de darlle gastos, de dar a subvención que se lle concede para o gasto de funcionamento, xa de todos recoñecida para a labor social que cumpre, dámoslle tamén para, entre comillas, e sin comillas, inversións, que é a renovación das súas ambulancias. Eso de que a Cruz Vermella naceu na Diputación, efectivamente que é sí un feito histórico, que ocurriu no seu momento, que tuvo aquí as súas primeiras instalacións, e logo ao lado en Fonte do Rei, pois efectivamente siga habendo esa relación intensa por parte da Diputación e atendemos pois esas necesidades. Neste caso, pois seguimos renovando as ambulancias, que é outro dos elementos fundamentales que ten a Cruz Vermella para a prestación dos seus servicios. Tamén achega a Fundación do Asilo Nosa Señora dos Anxos de Ribadavia por un importe de 80.000 euros. Bueno, logo a nivel xa máis sectorial, temos axudas fundamentalmente ao Consello Regulador do Ribeiro. Saben tamén a nosa aposta decidida por as denominacións de orixen, por a viticultura, e evidentemente necesítanse medios para xestionar, para mellorar, e iso que facemos neste caso co Consello do Ribeiro, igual que o facemos co da Ribeira Sacra, vale? Que ten unha axuda de 15.000 euros para a súa digitalización. Tamén 50.000 euros para o Círculo de Empresarios de Galicia, 30.000 euros para a Federación de Comercio, a Asociación de Gandeiros do Macizo Central, que saben que son moi representativos e teñen sufrido moitísimo as consecuencias de diversas enfermidades do gando, pois tamén reciben 30.000 euros, e o Centro Comercial Aberto do Barco,
comarca que, como saben, visitamos periódicamente e estamos en contacto co seu tecido social, cultural, económico. Neste caso, o Centro Comercial Alberto do Barco percibirá 15.000 euros. En materia deportiva, casi investimos 200.000 euros, 184.000 euros, e aí, por unha parte, facémonos cargo do partido de baloncesto que enfrentou, neste caso, que fixemos que organizou a Federación Española, porque creemos que Ourense e baloncesto, igual que apoiamos moitísimo o COP, tamén necesitamos que haxa eventos de moi alta importancia. E a verdade é que foi todo traer novamente a selección española aquí nun partido de clasificación, efectivamente, como foi Aquile, que además nos deu o pase á seguinte ronda. Bueno, pois a verdade é que foi moi importante e seguiremos apostando, evidentemente, tamén, inda que o noso obxectivo fundamental dende a Diputación, como saben vostedes, no deporte é o deporte base. O apoio aos clubes da provincia, o apoio a todas todo o que se chama a promoción do deporte, ou todo o que é a promoción do deporte, non se chama, é o que é a promoción do deporte por toda a provincia, que aí temos diversos programas, como saben, pero é certo que tamén este apoio ao deporte base é compatible perfectamente co que é pois o apoio a algúns eventos que sirven como reclamo, que sirven como espello, efectivamente, que foi o que fixemos con unha actividade como esta. Logo, pois, para a Federación Española Galega de Atletismo 20.000 euros, a Escudería Barbadás, pois, para apoiar o Rally Mir de Barbadás, etc. Non? E logo tamén o Campeonato de España de Trail, en Chandrexa de Queixa, que apoiamos con 12.000 euros, e tamén a Federación Galega de Tenis, a que aportamos 25.000 euros para a organización de eventos e promoción do tenis na nosa provincia. Por último, prácticamente, outras axudas, Colexio de Economistas, Asociación Cultural Rebulir, Escola de Música de Trasmiras, Asociación de Viúvas, Asociación de Amigos de San Benito de Allariz. En definitiva, como ven, eu creo que chegamos a prácticamente todos os eidos. Todos os eidos donde estamos comprometidos como Diputación, e onde executamos, efectivamente, despois de oír os peticionarios, pois atendemos fundamentalmente as súas demandas. Efectivamente, hai actuacións estratégicas, hai outras actuacións que son de funcionamento, pero que son absolutamente claves. E remato, como sempre, dándolle as gracias por cubrir esta roda de prensa, por permitirnos trasladar a importancia dos acordos que aquí se teñen tomado no día de hoxe en favor de moitas concellos, entidades sociales, culturales, deportivas, etc. Isto é, eu creo que o que decíamos, produto da normalidade do funcionamento dunha institución que funciona con absoluta normalidade, que aproba os orzamentos en tempo e forma, que aproba as modificacións en tempo e forma, e iso lle permite mobilizar, efectivamente, un diñeiro moi importante. Recordemos que ahora mesmo os orzamentos son 105 millóns de euros que foron aprobados no mes de novembro e no mes de maio mobilizamos eses 41 millóns de euros da modificación, que son moi importantes. Estamos falando, por lo tanto, de unha incidencia moi importante nesta provincia, todo elo con dous prismas. En primeiro lugar, o desenvolvemento de proxectos estratégicos para o desenvolvemento da provincia, e, no outro lado, a colaboración con todo o tecido da provincia, é dicir, dende logo cos concellos. Recordamos que neste mandato xa levamos transferidos concellos, entre o que levamos transferido e o que está comprometido no Plan Cooperou son 63 millóns de euros, que é unha cantidade moi importante que nunca se ten dado, e despois, efectivamente, cos diversas entidades, como ven aquí, culturais, deportivas, sociais, de todo tipo, efectivamente, e que día, semana a semana, con o importante, creo que é esa normalidade. Semana a semana vamos desgranando, é dicir, hai semanas como esta, xa digo, que casi 1,5 millón de euros, máis de 1.400.000 euros, creo que é unha cantidade moi importante para acreditar, efectivamente, ese funcionamento da Diputación e seguir cumplindo cos deberes, fundamentalmente ca cooperación con todos e co desenvolvemento dos proxectos estratégicos que afectan a esta provincia. E nada máis, por a miña parte, isto era o contido da Xunta de Goberno de hoxe e, como sempre, quedo a disposición para as preguntas que estimen facer sobre esta Xunta de Goberno
ou sobre outra cousa que consideren oportuno facer. Sí. Se non hai sobre a Xunta de Goberno... Non sei se ten alguén sobre a Xunta de Goberno. Non. Vale, damos Xunta de Goberno por concluída. Xa que falaba da importancia da normalidade, de que unha administración teña orzamentos, precisamente agora está iniciándose o trámite cos orzamentos do Concello, vai presentar o Grupo Municipal Popular enmendas ou vai aceptar o documento tal como presentou o Jaco? Non. É dicir, non vamos a aceptar tal como presentou o Jaco. Nós, desde o primeiro momento, tivemos clara dúas cousas. Primeira cousa é que os orzamentos teñen que ter, se hai un acordo co Partido Popular, teñen que ter claramente a pegada do Partido Popular. Ten que haber partidas neses orzamentos que acrediten efectivamente as prioridades do Partido Popular. Non vai a ser os orzamentos deles, se son os orzamentos negociados. Se quere presentar sin ningún tipo de negociación, nós vamos a explicitar por a vía xurídica que é correcta, que son as enmendas, efectivamente, cal é a nosa postura respecto destes orzamentos. Evidentemente, tamén yo digo, intentaremos facer aportacións que efectivamente leva o grupo municipal traballando a medida que nos foi trasladado o borrador de orzamentos, pois se leva traballando para consensuar e aportar as cousas que nos consideramos importantes. Nós non somos dos que decimos non a todo, evidentemente non vamos, eu digo eso, se poño un valor o que é ter uns orzamentos para desenvolver un proxecto, neste caso debería ser un proxecto de cidade, non vamos a negar a quen queira presentar uns orzamentos a posibilidade de falar. Ahora, evidentemente, os orzamentos nós vamos a presentar enmendas e vamos e se queren chegar a contar ca facilitación por parte do Partido Popular, esas enmendas teñen que ser acollidas, evidentemente. Tenemos que negociar, obviamente, pero vamos a facer, sí. De ninguna maneira vamos a aceptar uns orzamentos pechados, porque non temos por que facelo, claro. Esas prioridades do PP, cales serían? Bueno, pois fundamentalmente hai varias, no eido que temos nos marcados, é dicir, nos vemos que culturalmente se necesitan cousas, deportivamente se necesitan cousas, en termalismo se necesitan cousas, en servicios sociales se necesitan cousas, e evidentemente por aí, en obras tamén. Pero, bueno, neste caso, en obras, parece que leva unha partida moi reducida ou casi... Entonces, bueno, tamén pelearemos por aí e cando chego das obras tamén pelearemos por as obras. Pero, desde logo, as nosas prioridades son claras que, en algún caso, en moitos casos, non coinciden con o equipo de goberno. Al margen de esas alegaciones, al Partido Popular, con respecto a ese proyecto de presupuestos, le preocupa el informe del interventor que dice que el proyecto presenta deficiencias que podrían motivar su anulación. ¿Puede influir de cara al voto del Partido Popular? Vamos a ver, unha cuestión é unha cuestión política, outra cuestión é unha cuestión xurídica. Unha cuestión xurídica, nós aquí no que estamos agora mesmo é no ámbito político. O ámbito xurídico é ter que determinar calquera administración. Eu, evidentemente, se levo unhos orzamentos ou unha modificación de crédito ao pleno, nunca levan ningún reparo nin da intervención nin da Secretaría. Obviamente non é algo que axude, pero é unha cuestión xurídica. No que estamos falando aquí son de partidas, noutros son de procedimentos. De procedimentos, levan un informe, non levan. Nos aí, evidentemente, é unha cuestión que se vai a debatir no ámbito xurídico. Se ten algún motivo de nulidade, se impunará por quen corresponda e se determinará por quen corresponda, que son os tribunales. Nós o que temos claro é, estamos falando de orzamentos, estamos falando de partidas, estamos falando de prioridades, e aí é onde nos temos que centrar o debate, neste momento, evidentemente. Salvo que estivéramos dicindo, tuveramos unha advertencia, porque o informe, ata onde eu conozco, é un pouco, bueno, non tan contundente como parece aí, a salvo que nos advertir en algún momento de que aprobar ese informe suporía cometer un delito. Obviamente, non vamos a cometer un delito aprobando unhos orzamentos, pero insisto, eu creo que neste momento iso é algo que ten que pulir o equipo que formula os orzamentos, non a oposición. A oposición o que temos que facer é colaborar ou obstaculizar. Nos podemos colaborar, evidentemente, porque entendemos que a cidade, con toda a problemática que hai, porque pensen vostedes que na situación na que estamos os concellos, estamos sin presupostos, sin orzamentos a nivel estatal. Isto repercute, e enlazo cunha acción que levamos a cabo o pasado mércores, isto repercute en que os concellos non temos as entregas a conta actualizadas, en que se reactivaron as reglas fiscales e non nos deixan facer, non nos deixan deducir as inversións financieramente sostibles, co cal podese dar a paradoxa, por exemplo, nesta administración. Nesta administración, con todos os orzamentos aprobados, con deuda cero, con todo en orden,
pois se agora quixéramos facer unha modificación, teríamos que depositar 20 millóns de euros na caixa. E a partir de aí, se temos máis diñeiro, facer modificacións. Isto é un disparate. Isto é un disparate do goberno central que non nos pode afectar máis os concellos e que non nos pode poñer nunha situación peor. Primeiro, non nos dá os recursos que necesitamos. Cando falo de concellos, falo de concellos de administracións provinciales. É dicir, outra reflexión. As administracións que xestionamos o 10% dos orzamentos do Estado temos que soportar o proceso de estabilización do Estado. Oiga, o goberno central endébedase hasta as cejas. Dalle un certo marxen ás comunidades autónomas. A nós ponnos unhos límites que efectivamente nos impiden facer calquera cousa. Se nós temos diñeiro, temos deuda cero, non nos endeudamos e queremos prestar os servicios, dinos, non, usted non pode gastar máis con 3,6%. Oiga, pero eu teño ao mellor un 8% para gastar e, ademais, non teño deuda. Pareceme correcto que me digan que non me endeude. Bueno, debían oferirles tamén. Pero esta é a situación que temos. Non están actualizadas as entregas a conta, non están reactivadas as reglas fiscales parcialmente, de xeito que perjudican gravemente o funcionamento dos concellos, téñensenos sin liquidar o ano 23, estános asfixiando financieramente os concellos, a todos os concellos, e incluso as entidades provinciales saneadas como esta, que nos permitirían, que non nos asfixian, pero nos impedirían seguir cooperando cos demais. E se encima desto todo, pois lle poñemos que tamén bloqueamos e non negociamos e non facemos absolutamente nada no Concello de Ourense, xa pode ser de traca. Eu creemos que os veciños de Ourense non teñen esa culpa. Ahora ben, nós temos as nosas prioridades, que non coinciden cas do... En moitos casos non coinciden cas do goberno municipal. Nós vamos a expoñer, se nos aceptan e as negociamos, pois por suposto que podemos chegar a un acordo. Pero, insisto, nós vamos a explicitar públicamente para que non haxa ninguna dúbida de cales son as nosas prioridades. Quería hacer una pregunta más. ¿Cómo valora usted o por qué le parece que, por un lado, tanto la Diputación, Xunta, gobernadas por el Partido Popular, constantemente hablan de esa cooperación y anuncian proyectos como el de recursos climáticos, o en este caso la Diputación colaborando con el Concello de Ourense, y paralelamente el alcalde se dediquen en sus redes sociales a constantemente atacar tanto a la Xunta de Galicia, en algún caso a usted también. ¿Cómo analiza usted eso? Vamos a ver, pois con unha maneira moi diferente de xestionar. Unha maneira moi diferente de xestionar. Se nós xestionáramos dun xeito totalmente partidista, quen serían perxudicados serían os veciños de Ourense. Serían os veciños de Ourense, porque se non se fai refuxios climáticos, se non se chegan a acordos para mellorar as infraestructuras, se non se dota, como se fixo agora, axudando as festas de Ourense, que teñan un concerto deste que sempre reclama o alcalde, que sean un concerto como teñen outras provincias, como foi o de Justín Quiles, que o financiou a Xunta de Galicia. Quen padece niso? Non o padece o alcalde. O alcalde cobra igual a fin de mes. Non o padece o presidente da Diputación. Quen o padecen son os veciños. E entonces, nós, evidentemente, creo que iso é unha maneira de demostrar que hai dous modelos de gobernar. Hai un modelo basado na xestión, e na educación e no respeto institucional, e hai un modelo basado na improvisación e basado, en moitas veces, no ataque persoal. Eu, ataque personal, se ataca personalmente, eu devolverei. O teño claro. O teño perfectamente claro. Pero eu antepoño os servizos que se poden prestar aos veciños, as entidades que as actividades que lle podemos prestar aos veciños frente a chascarrillos. Ahora, ataque personal, non. Respeto todo. Eso teño claro tamén. Alguna cousa máis? Sí. Pois moitísimas gracias por escoitarnos e